O verán rematou e o outono chegou e parece que con moita forza. Pero non vos preocupedes porque un venres máis estamos aquí coa Senda Cultural e hoxe o facemos dende o Café Moderno a Fundación de Pontevedra, porque aquí está disponible ata mañá unha exposición, así que, como sempre, estade ben atentos porque comezamos. Pero antes de falar da exposición que está disponible no Café Moderno, falamos doutra que chegou esta semana a Redondela, a mostra Rompe, Soga en Igualdade. Esta mostra reivindica a igualdade entre homes e mulleres e a concienciación social, visualizando a posición de asimetría e discriminación da muller nas distintas sociedades. A exposición, creada por Isabel Blanco e Irene Silva, está representada polas famosas bonecas Barbie. Con este proxecto recalcase a importancia do xogo para a educación, para a transmisión de valores e para a formación dos máis pequenos. Rompe, Soga en Igualdade pode visitarse no Auditorio do Multiusos A Xunqueira de Redondela ata o 3 de novembro. Continuamos con outra exposición que tamén reivindica o papel da muller na sociedade, a mostra da Deputación de Pontevedra Sempre Marzo. A exposición Sempre Marzo reúne unha selección das obras nas que 33 artistas galegos poñen de manifesto o seu compromiso co feminismo a través da plástica e da poesía. Trátase de 21 creadoras e creadores e 12 poetisas. A mostra conta con obras artísticas orixinais e cunha selección de poemas manuscritos e estará dispoñible no Pazo Provincial de Pontevedra ata o 7 de novembro. Continuamos en Pontevedra porque esta fin de semana é a última na que poderedes visitar 3 exposicións. A primeira, esta do Café Moderno, To Name a Mountain. To Name a Mountain foi a mostra gañadora da 5ª edición do Premio Galicia de Fotografía Contemporánea. A colección de Alfonso Almendros parte dunha viaxe que emprendeu o pintor Albert Bierstadt no ano 1863. To Name a Mountain estará dispoñible no Café Moderno a Fundación de Pontevedra ata mañá. E ata mañá estará tamén dispoñible a exposición Soñar non custa nada, unha reflexión do pintor, fotógrafo e poeta Antón Sobral sobre o sentido que ten a arte na sociedade actual. A mostra está dispoñible na Sala Nemonon de Pontevedra. E por último, na capital da provincia, a mostra do grupo Artistas Pontevedreses. Esta mostra reúne un total de 30 obras de diferentes artistas da cidade. A maioría destas obras están pintadas a óleo e mostran unha temática realista. A exposición a poderedes visitar ata o luns na Casa da Luz. Trasladámonos ata o Grove, porque ali poderedes visitar a mostra Vento nas Velas. Vento nas Velas recolle unha serie de imaxes coas que o autor, Surso Lobato, pretende achegar á cidadanía a cultura marítima da nosa provincia. Unha exposición que percorreu xa numerosas cidades e que agora permanecerá no Grove, en Punta Moreiras, ata o 13 de outubro. E tamén no Grove ata este domingo poderedes visitar a exposición Unha mirada de antano, fotografías de Ruth Matilda Anderson en Galicia. Esta mostra explica a perfección como era Galicia nos anos 20 e todo a través da obra de Ruth Matilda Anderson, unha fotógrafa investigadora da Hispanic Society de Nova York que chegou á nosa comunidade en agosto de 1924. Esta exposición estará disponible na Casa Manuel Lueiro Rei de Grove ata este domingo. E tras a representación de hoxe en Lalín, este domingo chegará o espectáculo Invisibles á Estrada.
Invisibles é un espectáculo creado a partir da novela homónima de Montse Fajardo que presenta 7 historias reais de vítimas de violencia machista. Con este fío conductor, a escritora e periodista Montse Fajardo quiso visibilizar a violencia que pasaron mulleres como Eva, Mariluz, Tina, Ana, Irene, Marga e Begoña, as protagonistas desta obra. A representación teatral recibiu varios premios dende a súa estrea. Esta fin de semana chegará á Estrada. A cita será o domingo no Teatro Principal, ás 7 da tarde. Esta fin de semana en Pontevedra continúa a programación da 7ª edición do Festival Nubebés. A Casa Azul, o Teatro Principal, o Patronato de Turismo Rías Baixas, a Praza do Teucro, o 6º edificio do museo e o Casino Mercantil volverán a ser, esta fin de semana, os escenarios por onde pasará o Festival Nubebés, un evento no que haberá teatro, contos, música e obradoiros para os máis pequenos. Toda a información a poderedes encontrar na página web de Baobab Teatro. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres, pero ata entón non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.